Que tío, sempre se está rindo, tío. Vaya follón hai con Kylian Mbappé. Viste esas fotos, non? Que colleron en París, aí, andando... As fotos impactantes, eh? Más impactante que ver a Feijóo xogar ao balonmano. Viche a Feijóo xogando ao balonmano? Espectacular, Pois sí, pois Kylian Mbappé pois está de actualidade porque parece ser que saliron unhas fotos aí en París con a actriz Esther Expósito, que nos tócanos moito de frentes. Por qué? Porque Esther Expósito é medio veciña miña. Por qué? Porque Esther Expósito veranea en Viveiro. É verdade ou non, Mon? Ali no Naseiro. Tú eres de ali. Sí, todos os anos ven a Naseiro. A Naseiro é unha festa que hai en Viveiro. Chamalle festa, chamalle. É unha festa donde se fai algo que non se fai en ninguna festa, que é comer e beber. Comer e beber. Pero beber moito. E ela, de feito, ela dixo unha vez que se sabería que era mozo dela Si o leva a Naseiro. se o levaba a Naseiro, Si non leva a Naseiro, Dixo unha vez non nunha... é serio. Dixo unha vez nunha entrevista, Este ano hai Naseiro. como non vai haber Naseiro? O ano pasado casi non hai, Boa, casi non hai, pero ao final hai, non sempre. Porque non había orquestra, non había comisión. Aí está, Dicía ela que ela, o día que empeza a levar ao meu alguén, así, a Naseiro, é definitivo. Sabes que eu estuve con ela en Naseiro? Sí. Pero Ben, non. Pero non, normal, Chavala estupenda. Fixemos que dixo, Maravilloso. pideumela unha foto. Ah, todo, pideuche aí, ela, vale, sí, vale. Sí, sí. Como se pode apreciar na foto, ela viña da misa e eu da sesión vermú. E vai aí, rural. Te cuenta que atacárame unha manada de cas, que me... Sí, a ti sí. Mira, unha manada de cans atacárame. Pero a dolor, Roeran as pernas os cas, Foi dura, se sempre. Así é como se vai a Naseiro. máis ou Tuve menos. suerte. Mira a cara do fulano, Pero facedes boa parella, Mira a cara do fulano pensando a ver se lle iba a tocar algo, Sí. Fenómeno, Bueno, sexa como sexa, pois están de noticia esta semana Kylian Mbappé e Esther Expósito porque os veron en París. Eu, de feito, xa estiven en París unha vez que fun, hai un par de 2 ou 3 temporadas hai, fun buscar a Mbappé cando xogaba no Paris Saint-Germain para que viñera de invitado ao Land Rover. Con moito éxito, como podemos comprobar neste vídeo grabado en París. Estou aquí, en París, no estadio do Paris Saint-Germain para levar ao mellor invitado posible para este inicio de temporada, a Kylian Mbappé. Bonjour, 19 COVID-19. Él prefiere que venga Paquirric, dice Paquirric. Este no es COVID. Paquirric, que venga Paquirric. Pues mira Paquirric como hace. Aí estábamos, O primeiro partido de Liga do Paris Saint-Germain, cando xogaba ali Kylian Mbappé, fóramos aí, a ver se podía vir Kylian Mbappé de invitado ao programa, pero ao final dixernos que desde o Paris Saint-Germain preferían que viñera Paquirrín. Temos que dar as gracias ao Paris Saint-Germain que nos tratou con moito cariño, de feito, nin se enterou que estuvemos ali. Moi ben. Gracias ao Paris Saint-Germain. Había rumores tamén de que o Paris Saint-Germain quería o jeque, o dueño do Paris Saint-Germain, Nasser, que quería comprar o Club Deportivo Lugo. Vamos a ver. Estou aquí no estadio do Paris Saint-Germain que vim falar co jeque, co dono, que parece ser que quería comprar o Lugo, pero non. Ele non quer comprar o equipo Lugo, quer comprar a provincia de Lugo. E digo, pa que é que é? Dixo, pa darlle salida ao mar a Ourense. Pero se os do Ourense se salen ao mar por Vigo. O jeque, que gracioso, tío. Aí está. Aí o vedes. Cartos públicos da televisión tirados en París, 4 ou 5 personas ali un fin de semana, bueno, unha vergüenza. Isto pasou o fin de semana, ele está lesionado, Kylian Mbappé está lesionado, entón, que pasa? Que, claro, el dixo que fora a París a mirar outro médico, unha segunda opinión, tal e cual, pero bueno, creo que levou un pouco de bronca cando volveu o lunes. Non sei se recordades un vídeo moi famoso de Luis Enrique, o entrenador, cando estaba Kylian Mbappé no Paris Saint-Germain, hai un vídeo que se fixo moi viral, moi famoso, donde Luis Enrique lle bota a bronca a Kylian Mbappé. Vamos a recordar. Rompendo a cabeza.
Veselle moi preocupado a Mbappé tamén, polo... Bueno, este é un vídeo moi famoso e parece ser, todo indica que pode ser que esta mesma situación lle volverá a pasar este lunes a Kylian Mbappé cando volveu a Madrid de París. Vamos ver as imagens. Pero vamos a ver, Kylian, vamos a ver. Como me dices que vas ao compoñedor a París? Como me dices que vas ao compoñedor a París e ao final me entero pola prensa que vas a ver a esta chavala? Como me entero eu? Engañar a Papano. A Papano. No. E non me metes o can aquí, que caja eu ando descalzo e pisa merda. Vale? Venga, chao, adiós, hasta lunes. Chao, ala, adiós, que te vayas. Ahí está. De todas maneiras, que sepa Kylian Mbappé que ten abertas as portas deste plató cando queira vir, Cando queira vir. Bueno, cando queira vir, no, pa semana que ven, no, que ven Pilipampín, pero quer dicir, calquera outra semana que veña cando queira. Non é verdad que veña Pilipampín, non ven pa semana. Eso que escoitei que quita disco Pilipampín, Oíno. É verdad ou non? Que vai quitar un disco Pilipampín, O último, dixe, a ver se é verdad que é o último. A ver se acaba. A ver se para. Bueno, pero, resumindo, todo parece indicar que Kylian Mbappé e a actriz Esther Expósito estuveron o fin de semana por París, daqui para arriba, daqui para baixo, pajas tú, non pareceme mal, díxome pajar a min, ben, aí estuveron, cas amigas de Esther Expósito, os amigos de Kylian Mbappé, un señor cunha linterna na mau, bueno, isto era o que había por París. Nós temos unha exclusiva que falamos cunha persoa que atendeu a Kylian Mbappé nunha xollería de París. Vamos conectar en directo ca cidade do amor, con París. E aí está Aurora. Boa noite, Aurora. Boas noites, Roberto. Boa ¿Qué tal? noite. ¿Cómo estás? Ay, buenas noites a todos. Moi boa noite. Usted enténdenos, enténdeme a min cando falo. Enténdeme a min. Entendo-te perfectamente, Roberto. Eu son de Camariñas. Pois parecía portuguesa. No, son de Camariñas de toda a vida dunha aldea dali do Perdón. lado de Camariñas. O que pasa que eu vim... Parecíame portuguesa, parecía mi irmá de Joao Simões. No, non temos nada que ver, no. Vale. De Camariñas, o que pasa que xa fai anos vim pa aquí, pa París. París. Está en París, tá? Pa buscar cartos. Está aí na xollería, está moi bo sitio a xollería, Tá, tamén pa unha de alquiler, Sí. la madre que me parió. O que pasa é que, a que hora é noite aí en París? Aquí, Sí, porque ainda é día fora. aquí, Ainda é día fora. ¿Qué me estás contando? Sí, eu vexo aí. Ahora pasan unhas cousas máis raras, Roberto, de verdade. Vostede dicíame que empezou no mercadillo e agora... Sí, eu dedicolle, eu vendolle joyas a Mbappé. A Mbappé. Porque... Usted chama de Mbappé, ou porque el como se chama? Kylian ou Kylian? Kili. Kili, como Kili? Kili. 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 Como a crema íntima. Kili. Kili. Sí. Mas eu chamo-lhe assim porque xa hai unha confianza. Entonces, eu andaba... Como conoceu vostede Eu aquí, a estaba Kili? aquí en París nun mercadillo así parecido acá en Padrón, aí en Galicia, un mercadillo normal. E Mbappé En que pasou- zona? En que zona de París? En que zona? Cara ao río Sena. Sí. Bueno, pero o Sena atravesa París. Sí, bueno, como o de Padrón tamén é ao lado do río e este é tamén ali onde o Sena. Vale. Entonces eu tiña ali o meu puesto do Sí. mercadillo e pasou o Mbappé e díxome el tesouro. En Gallego, el. Díxome o gallego. Sí. Por eso lle entendín. E xa daquela, entonces, a partir de aí, xa é a súa xolleira, Sí, vostede. señor, e desde aquel eu vendo o joyerío do bo, Roberto. Bueno, e tamén lle vendo consellos a veces, eu fajo de todo. Sí. Sí, señor. Falaríache da rapaza, non? Da actriz, de Esther Díxome Esteves, non? algo, contoume algo el de que Esther andaba... Esteves, dixen. Esther Esteves, no.
Esther Expósito. Bueno, quer decir, podría ser. No, Esther Esteves non é porque el non me dixo nada dunha presentadora, el faloume Vale. dunha actriz. Sí, española. Española, entonces, que eu no primer momento pensei que era Loles León, No, Leo, no. Non era, ao final. O sea que usted ten moita confianza con Kiri, ¿no? Teño moita confianza con Calquera Kiri. día adicalle un gol a usted, ¿no? Imagínate que un día marca un gol aí no Madrid e digo, ai, dedicado. Bueno, non tería por que falar portugués, pero diría, Aurora, ¿no? Ai, non me interesan a min os goles, Roberto. Eu, co que me dé a carto, eu xa estaría, sabes? Aparte, que eu ao Usted é ser... do Madrid? Usted é do Madrid? Non, eu son do Badalona. Badalona no, Barcelona, se di. A que me entendestes? Pois xa está. Vale. Imagínome que lle compraría un bo anel, ¿no? Se foi a xoñería que... Pero, Kili! No. Kili é bastante agarrado, Ah, sí? Sí! Outro día veume por aquí pola joyería e preguntei eu, Kili, ti que lle levas a Esther? E díxome el, 2 anos. Sí, señor. Que bueno. Bueno, deixo a que vexo que empeza a anoitecer un pouco. Sí, Está moi quieto o río, verdad? o río sí, porque tan calmiña. Entonces, non hai nada de... Como dicide vos aí? Temporal, non hai. Moitas gracias, Aurora. Un biquiño. Au revoir, au revoir. Au revoir.